Nunha recente visita á planta de Serbia, a Dirección Provincial do PSDG tivo ocasión de comprobar o deficiente estado das instalacións. Unha situación lamentable, desastrosa e absolutamente crítica hasta un extremo que eu creo que incluso a posibilidade de que pare a actividade é prácticamente inmediato, vale? Isto é un grave problema para todos os concellos asociados á mancomunidade. Para concellos como Noia pode supoñer un problema moi grave e moi serio, que supondría incluso unha cuestión económica dunha gravedade moi considerable para o concello, vale? Ademais da necesidade de investimentos para corrixir as deficiencias da planta, os socialistas consideran urxente que a mancomunidade saque a licitación un novo contrato caducado en setembro para garantir así a continuidade deste modelo alternativo de xestión de residuos. Hai que facer unhas inversións importantes, hai deudas importantes dos concellos pendentes de pagar, hai que adaptar a planta a nova legislación, quitar uns novos plegos de contratación, porque a licitación está caducada dende setembro, estáse traballando nun paro forzoso, hai que facer unha nova balsa de residuos, hai que crear un aparato administrativo de xestión propia da planta de comunidade, dotada dos técnicos administrativos e técnicos necesarios para o seu correcto funcionamento, e son unha serie de cuestións que espero se poñan da forma máis inmediata posible. Agora habrá que esperar a que se conforme o novo goberno autonómico.